Ola, chamo-me Artur, teño 16 anos, son de Vigo, a cidade máis importante da provincia de Pontevedra, o noreste de España. É unha cidade moi fermosa, en que a veces podes sentirte un pouco canso, porque ten moitas costas, tens que subilas e avanzalas. É unha cidade moi bonita e invito-vos a que vayas a ela. A miña afición, por encima de todo, é a música. Vou no Conservatorio Público de Vigo, o de Guarda Profesional, en Florida. A verdade, a miña paixón é a música, toco o piano dende fai case 10 anos. Tamén teño unha banda de rock. Esta banda chamase Blunk, B-L-U-N-K. É unha mistura entre o blues e o punk. O punk moi probablemente tamén da Galicia dos anos 80, dos anos 70, co blues americano. Nos collemos a harmonía e a melodía do blues, o son do blues, a esencia do blues e a enerxía do punk. So, invito-vos a que chequeades no noso Facebook, Blunk, e espero que vos guste. Nada máis, estou falando aquí en galego por a miña petición do meu amigo Lator. Espero que vos guste. Un saludo.